A Fundación Espourense presentou esta mañá os datos de 2023. 12 meses de intensa actividade nos que a actividade feiral e a deportiva compartiron protagonismo a través da organización de 10 feiras. Unha delas celebrada no estranxeiro e outra que se celebraba por primeira vez. E de máis de 30 campeonatos de atletismo, 2 deles de carácter nacional. A estas actividades sumouse tamén a sanitaria, xa que as instalacións de Expourense volveron converterse en vacinódromo para a vacinación simultánea de gripe e COVID das persoas maiores de 60 anos entre os meses de outubro e novembro. Nese período administráronse no recinto 32.959 doses. Os tres eixos sobre os que xirou a actividade de Expourense durante o ano pasado, feiral, deportivo e sanitario, superaron as 136.000 visitas. Expourense organizou en 2023 un total de 10 feiras, 2 de carácter internacional e estreitamente vencelladas ao turismo de Galicia. O principal fito do ano foi, sen dúbida, a celebración de Termatalia no Uruguai no mes de outubro. A outra cita feiral internacional do ano foi Xantar. Contou con 100 expositores procedentes de 5 países e incluíu novidades como unha zona de tapas, a entrada gratuita ou concertos para atraer o público. No 2023 foi o ano tamén do nacemento dunha nova cita feiral que veu dar resposta á gran afección que hai en Ourense aos vehículos clásicos. O primeiro Salón do Vehículo Clásico celebrouse no mes de xuño e tivo tan boa acollida que xa se converteu en cita fixa do calendario de Expourense.